A forte ondada provocada polo temporal durante esta fin de semana acabou por romper a tubaxe da rede xeral de saneamento que discorre polo río Grande de Coroso, en Ribeira. Os responsables do Executivo Municipal desprazáronse ata a zona para buscar, xunto cos técnicos de Viacua, a mellor solución para o arranxo da tubaxe. Esa rotura foi provocada polas inclemencias meteorolóxicas dos últimos días, ese mal tempo, con mar alta, e demais onde o río Grande de Coroso pois se desviou da súa canle habitual e, por tanto, socavou o terreo e levou a tubaxe a un estado que era impracticable que seguise estando en activo, non? Neste momento, pois estamos actuando para que a maior brevidade posible de tempo se poida solucionar este problema, evitando un dano ambiental e tamén falando con Costas de Galiza para que se poida reparar cunha solución duradeira no tempo. Por precaución procedeuse tamén a acordoar a zona, posto que existe risco de derrube do terreo, xa que presenta gran erosión pola acción do mar. Estivemos acordonando o perímetro, basicamente, porque o chan estaba nunha situación inestable debido a tanta auga e, por tanto, podía ocasionar un risco ás persoas que pudesen camiñar por riba desa duna. O Grupo Municipal de Emerxencias tamén se desprazou onte ata esa zona de Coroso, onde acordou a ZOA, e pedimos á poboación que, na medida do posible, non se acheguen para evitar danos persoais. Ademais de proceder a interromper o saneamento entre Palmeira e Ribeira para evitar vertidos, o Concello notificou a incidencia a demarcación de Costas do Estado. Ambas administracións traballan na busca dunha solución que permita recuperar o servizo minimizando os danos ambientais e os bancos marisqueiros. Os técnicos municipais traballan con Viacua e tamén cos técnicos de Costas de Galiza para reparar ese tubo de saneamento que provocou un corte nesa suministración de saneamento entre Palmeira e Ribeira. Neste momento estamos traballando, como digo, cos técnicos de diferentes administracións para poder solucionar o problema na medida do posible canto antes, para evitar tamén verteduras na ría da Arousa.